O Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña é o mellor exemplo do compromiso da Administración provincial co desenvolvemento dos concellos. Dende a súa posta en marcha no ano 2016 levanse investidos máis de 15 millóns de euros tan só en Ribeira, mentres que o montante total en toda a comarca ascende aos 90 millóns. O Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, que é unha cantidad económica que cada ano aprobamos e poñemos a dispor dos concellos de forma obxectiva, como decía o alcalde, en función de parámetros como é a poboación de cada concello, como é o esforzo fiscal que fai cada concello, como é o número de kilómetros de estradas que ten que soster de titularidade municipal cada concello. En función de eso sale unha fórmula coa cantidade que é resultante, que é o plan de obras e servizos que se aproba en pleno por cada corporación municipal. Estamos a falar de que a Ribeira concretamente supón 1.700.000 euros, o cal leva acumulado desde que se aprobou o Plan de Obras e Servizos da Deputación, que existe desde o ano 2016, pois 15 millóns de euros. A comarca leva acumulado, pois, en total, 90 millóns de euros, 578 obras solicitadas e financiadas con cargo a ese plan. E falamos de que, ademais, financiamos a través do plan digamos, social da provincia tamén, pois, lóxicamente, o sostenimento dos servizos sociais municipais, non? Estamos a falar dunha cantidad, como digo, francamente relevante e que permite pois que os concellos podan acometer reformas nas súas infraestructuras, que podan soster servicios municipais, pagar nóminas de traballadores e traballadoras, pagar, manter abertos pois, servizos públicos esenciais, como podan ser escolas infantís, mesmo calquer outro que disfrutan os veciños e veciñas. Tan só neste ano o investimento do POS en toda a provincia supera xa os 100 millóns de euros, cifra que aumentará notablemente a finais do exercicio co POS adicional. Este ano superamos os 100 millóns de euros con creces de plan de obras e servizos e que vamos a superar ao final de ano co POS adicional. Temos o compromiso de superar a Xunta de Galicia en a financiación que lle concede ás 4 provincias xuntas o noso país. É dicir, que unha soa Diputación financia de forma directa e obxectiva, sin ningún tipo de carga política, aos seus concellos por riba do que fai a Xunta de Galicia nas 4 provincias galegas. Por tanto, dende aquí tamén aproveitamos para facer, digamos, unha reclamación á Xunta de Galicia para que incremente ata os 200 millóns de euros a súa financiación de forma directa e obxectiva que ten agora mesmo disposta en 116 millóns de euros aos concellos galegos. Nesta anualidade, Ribeira recibirá 1,7 millóns de euros destinados non só a gasto corrente, senón tamén a chegar servizos básicos á cidadanía, como saneamento, abastecemento ou pavimentacións viarias. Se ven de aprobar o Plan de Obras e Servizos dotado con 1,7 millóns de euros que nos achega a Diputación da Coruña e co que pretendemos desenvolver diversas actuacións ao longo deste ano e que permitirán dotar de servizos básicos municipais a poboacións que a día de hoxe non teñen ningún tipo de servizo básico. Estamos falando de actuacións en materia de saneamento, de dotación de auga potable e tamén de iluminación ou pavimentacións. É dicir, a Deputación da Coruña está achegando unha cantidade importante de recursos públicos aos concellos e incluso é un exemplo para outras moitas administracións porque o fai mediante criterios obxectivos e transparentes. E dentro do Concello, pois estamos fiscalizando e xestionando eses fondos públicos de maneira rigorosa. Como ben acabo de dicir, facemos actuacións en materias tan elementais como é a dotación de saneamento, auga ou pavimentacións, pero tamén en melloras de equipamentos públicos. Ademais, a importante inxección económica que supón este plan para os concellos, con criterios obxectivos e autonomía para decidir as prioridades de investimento, destaca o dinamismo que imprime o tecido económico local, posto que moitas das actuacións son executadas por empresas da zona, cun dobre impacto positivo. Desde 2016-17, a aposta da Deputación é por dar autonomía a esos concellos, por permitir que sexan os concellos que xa son administracións maiores de idade e coñecen mellor que ninguén a realidade das súas necesidades, que xestionen e que decidan onde investir esos cartos. É un plan que hoxe en día é indispensable
non só para acometer todos esos investimentos, como falaban o presidente e o alcalde, non? Sino que é indispensable para a supervivencia propia dos concellos, sobre todo, pois igual dos máis pequenos, non? Este plan ten un impacto pois directo nos concellos, nos servizos que se dan á veciñanza, na vida da veciñanza, pero tamén un impacto positivo na economía local, na economía dos concellos. Estamos a falar de que a maioría das obras, dos investimentos, se acometen por empresas pequenas e medianas empresas das localidades, das comarcas, que os concellos, non, que a Deputación permita traslade estes fondos e permita que os concellos pois poidan acometer obra pública, fai que se elaboren máis proxectos técnicos, se fagan máis obras, que as empresas locais teñan máis traballo, e iso axuda pois a eso, ten un impacto directamente positivo na economía local, xera traballo e axuda a fixar poboación, que é un dos maiores retos que temos agora mesmo no noso país. O presidente da Deputación da Coruña aproveitou a súa visita a Ribeira para comprobar algunhas das obras financiadas pola Administración provincial, como a cuberta do Parque Infantil de Avesadas ou a pavimentación e renovación de servizos na rúa Curbelo en Aguiño.